noticias, non somente non se respeta, sino que son vulneradas en moitísimas ocasións, mesmo poñendo en risco a seguridade das persoas e mesmo ás veces tendo fracasos na práctica de extinción de incendios justamente por vulnerar esas malditas isocronas que, das que sempre presume o señor Rueda e ata aí pouco o señor Villanueva. Ben, se hai algo efectivamente que funciona mal neste país, señor Blanco, é justamente a política de emerxencias. E máis, somos o único exemplo, tómese a molestia de repasar todas as xestións que hai, mesmo xestións en autonomías, moitas gobernadas polo Partido Popular, e vostede comprobará como non hai ninguna política de emerxencias que estea privatizada, mesmo estando nas mans do Partido Popular. Porque no vademécum das políticas públicas hai unha rama na que se di alto e claro que hai unha materia que é sensible e que non pode estar suxeita ás leis da oferta e da demanda. Esa materia sensible é justamente a política de emerxencias. Ver aí que o señor Rueda superou todo superable e desde que chegou o quinquenio Feijóo efectivamente é un auténtico destroyer na política de emerxencias na que claro que fan negocio e falaremos do pliego de licitacións ao que se refería a señora Paz, moi interesante o pliego. Falta lle o marchamo, señor Blanco, da empresa que vai ser adxudicataria, xa lle digo eu, na tuteña, digo yo eu, redactado, supoño que expresamente pola xerencia. Fíxese que, o que sei, que estou dicindo un delito, pero estou segura de que a redacción do pliego ten ali o marchamo o membrete da empresa na tuteña. Pero mire, a problemática xusto do noso país, eu non sei se vostede o sabe como funciona. Vostede chama, un bombeiro chama 112, chama o 112 dille, hai un incendio en Sarria, non o 112. A cuestión está que o 112 non lle di nada a ese corpo de bombeiros de se ten que ir, se non ten que ir, se debe chamar a alguén, é dicir, non hai ninguna coordinación. Realmente, o 112, servicio privatizado e precarizado absolutamente a nosa solidaridade cos traballadores e traballadoras dese call center, pois efectivamente o problema é que sirve como unha rede de chamadas para nada, porque efectivamente esa función de coordinación primaria que exixe a lei de emerxencia, señor Blanco, non somente non se cumple, senón que se vulnera. E se hai un exemplo palmario do que ten acontecido en Galicia que visibilizou, non? O que, como funcionaba a privatización do Partido Popular, pois foi justamente no desgraciado sinistro do día 24 de xullo, no sinistro das Grois, señor Blanco. Aí puidemos ver como efectivamente a xega non servía para nada. Aí puidemos ver como os distintos corpos de bombeiros e os distintos as distintas formas de xestión dos corpos de bombeiros, do 061, de un montón de cousas, non tiñamos ni nada que centralizara todas as súas actuacións máis que un punto de información, como estaba, como xa tivemos a ocasión de demostrar, pois, se algo fallou justamente foi a coordinación das súas políticas. Pero non solamente iso, é que se negan a facer as cousas ben na política de emerxencias, neganse a cumplir coa lei de emerxencias, e neganse pois efectivamente a ter, remato, señora presidenta, a ter un estatuto de bombeiros, néganse a algo tan sustancial como é manter na rede pública o servicio de emerxencias, a pesar, señor Blanco, de que vostedes xa coñecen que hai sentenzas que están denunciando o que está a pasar, e hai sentenzas que xa están dicindo que é grave que os bombeiros do noso país non teñan recoñecido o rango de autoridade, porque mal poden exercer as súas funcións se non disponen desas razóns sustanciais que justamente poder pues, dar instruccións no caso de que señan preciso. Por tanto, señor Blanco, remato xa, señora presidenta, imos votar en contra desta iniciativa.